tal? Saludos, muy buenas noches. Bienvenidos a Vía V. Es lunes 20 de mayo. 7 reformas educativas en apenas 30 años de democracia. La última, la que aprobaba el Consejo de Ministros el pasado viernes, promovida por el Gobierno del Partido Popular y que enseguida iniciará su tramitación parlamentaria. Una reforma, por otra parte, como casi todas las reformas educativas, controvertida por muchos motivos. Introduce cambios sustanciales en la organización del proceso educativo, introduce muchas novedades, probablemente la más llamativa de todas ellas sean las famosas reválidas, que algunos nos retrotraen a otra época, introduce cambios en lo que es la organización de los centros, también en la participación de las diferentes comunidades educativas y pronostica una pelea judicial porque ya ha anunciado el principal partido de la oposición, en este caso el Partido Socialista, que denunciará esta ley orgánica en el Tribunal Constitucional. Decimos el Partido Socialista, otras fuerzas del arco parlamentario también han mostrado su oposición a esta ley orgánica de mejora de la calidad educativa que esta noche nos proponemos analizar, porque seguro que todos convenimos que en la educación está el argumento fundamental del futuro del país. Así que hemos convocado esta noche a 4 personas que saben muy bien de qué vamos a hablar. Ellos son Luis Trigo Martínez, director del CEIP López Ferreiro de Compostela. Muy buena noite. Está tamén con nós Manuel Corredoira, director xeral de Educación, Formación Profesional e Innovación Educativa. Moi boa noite. Elena Gómez Vecino, presidenta de Confapa en Galicia. Moi boa noite. Rematamos a mesa con Xosé Ramos, profesor asociado da Universidade da Coruña e tamén profesor dun instituto en Cámbere, creo que. Moi boa noite tamén. Bueno, imos visitar o plató de informativos, como sempre, para que Uxía Rodríguez, como todas as noites, nos dé as claves fundamentales, como dicía, desta reforma aprobada o pasado venres polo Consello de Ministros e, como les decía, tamén iniciará de xeito máis ou menos inmediato a súa tramitación parlamentaria. Adelante, Uxía. ¿Qué tal? Buenas noches. Pues la séptima reforma educativa de la democracia ha llegado, como era de esperar, cargada de polémica. El pasado viernes el Gobierno, con José Ignacio Wert a la cabeza, aprobaba la LOMCE, una norma que vuelve a cambiar el sistema educativo español. 4 reválidas. 2 en primaria, al finalizar sexto curso y en tercero de ESO, para la detección precoz de problemas. 2 en secundaria, al finalizar cuarto de ESO y bachillerato. De estas se encargará el Ministerio y serán excluyentes. Cada universidad podrá además fijar sus propias pruebas. Pasar de curso será más difícil. Solo se podrá pasar de curso con 2 suspensos, aunque si se trata de matemáticas y lengua, se repite. El poder de religión. La nota de religión o la de su optativa contará para la media y para el acceso a las becas. Nuevos itinerarios. Cuarto de ESO se convierte en un curso puente para acceder bien a FP, bien a bachillerato. En tercero de ESO ya comienza la elección. Más poder para el Estado. Madrid fijará el temario de las asignaturas troncales, que será igual para toda España. Castellano en colegios privados. Con la mirada puesta en Cataluña, el Estado adelantará el dinero para pagar un colegio privado a aquellos alumnos que quieran estudiar en castellano si no hay oferta pública en su entorno. Menos poder para los padres. El Consejo Escolar ya no tiene la última palabra. Los colegios ganan autonomía. Y subvenciones a los colegios que separan por sexo. Padres, profesores y alumnos ya han salido a la calle en varias ocasiones para rechazar esta norma. Tampoco le gusta a los partidos de la oposición ni a algunas comunidades autónomas. Hoy José Ignacio Wert era recibido así en La Rioja. ¡Dimisión! ¡Dimisión! ¡Sinvergüenza! ¡El dinero público es para escuela pública! ¡No se admite la segregación por sexos! El ministro entró a la reunión por la puerta de atrás, pero no logró aún así evitar los gritos de algunos profesores enfurecidos. Dentro, las preguntas sobre el reguero de reacciones a su polémica ley eran obligadas. No me ha gustado cierto lenguaje. ¿Qué quieren que les diga? Un lenguaje de tipo bélico, porque desde luego no es ese el espíritu desde el que está planteada la ley, ni es el espíritu que el Gobierno y en particular este ministro han expresado no solo a las comunidades autónomas, sino a los partidos políticos. Pero Cataluña y el País Vasco son las comunidades autónomas que encabezan la rebelión contra esta ley. Este fin de semana han dejado claras sus posturas y hoy mismo en una carta dirigida a Rajoy, Josep Antoni Durán i Lleida ha pedido un pacto escolar para España. Tanto Artur Mas como Íñigo Urkullu han asegurado que llevarán la ley Wert ante el Constitucional si no hay una marcha atrás.
Reformas sí, también en el sistema educativo, pero OPAs hostiles como estas, no. Contra las OPAs hostiles nos defenderemos. A Euskadi no le sirve. No solo invade nuestras competencias, sino que es una ley que pretende atajar unos problemas que no existen en el sistema educativo vasco. Y desde Galicia, el presidente de la RAC, Jesús Alonso Montero, ha aplaudido los recursos anunciados por Cataluña y Euskadi. Se ha mostrado a favor de que el gobierno gallego haga lo mismo porque asegura que la LOMCE también merma los derechos de nuestra lengua. José Ignacio Bert hablaba del lenguaje bélico de Artur Mas y María Dolores de Cospedal de su incongruencia por querer acudir ahora al Tribunal Constitucional. Yo creo que en política no se puede ser incongruente, ni en política ni en nada en la vida, pero hay algunos que lo son. Yo creo que todos tenemos derecho a acudir al Tribunal Constitucional cuando lo consideremos conveniente. Lo que no se puede es desacreditar al intérprete si luego queremos acudir al intérprete constitucional. Punto polémico el del castellano, pero no menos lo es el que se refiere a la importancia que adquiere la religión. Aquí los que se han quedado satisfechos han sido los obispos, que hoy han aplaudido la igualdad académica para esta asignatura. Reclaman ahora que conserve su dimensión evangelizadora. Son casi los únicos que no han alzado la voz en contra de una decisión que para Bert no tiene nada de especial. Nadie está obligado a cursar la religión y, por tanto, yo creo que sinceramente que es una discusión que no tiene mucho recorrido, no tiene mucho fundamento. Y el Partido Socialista ha anunciado una enmienda a la totalidad contra el proyecto de la LOMCE. Además, si no se modifica la ley durante el trámite parlamentario, interpondrán un recurso de inconstitucionalidad. Estamos ante unha lei que, ademais de destrozar a escola pública, vai a destrozar o máximo valor que todos os informes internacionais daban á educación neste país, que era a equidade. Isto é claramente o que pretenden tanto Rajoy como Rouco, tendo ao ministro Wert como tonto útil para sacar esta lei que beneficia aos sectores máis ultras, tanto do ultracatolicismo como do ultranacionalismo que pode haber en este país. Hoy toca analizar esta enésima reforma del sistema educativo en nuestra mesa de debate y también, como siempre, en nuestras redes sociales. En nuestras redes sociales hoy hablaremos de educación, así que ya sabéis lo que tenéis que hacer. Escribir en Twitter @educación vía V, eso si queréis participar en nuestra mesa, pero ya sabéis que lo podéis hacer en Twitter y también en Facebook o mandando un email a viav@vtelevisión.es. Ya sabéis, os lo digo todas las noches, estamos muy pendientes de vuestros comentarios y se publican en directo durante la tertulia. Así que esperamos vuestras opiniones, Fernanda. Bueno, os agardamos con especial interés a participación dos nosos espectadores, porque, como decíamos na presentación do programa de hoxe, a educación probablemente dos asuntos máis fundamentais cos que se ten que debatir un Estado. Manuel Corredoira, falaban algún representantes de comunidades autónomas que a lei, entraremos despois nos detalles máis miúdos, invade competencias das comunidades autónomas. Eu non sei se a Xunta de Galicia está satisfeita ca proposta que ven dende Madrid. Evidentemente, toda lei, toda proposta é mellorable, pero entendemos que invasión de competencias pues non as atopamos, polo menos non somos capaces de visualizalas tal como din outras comunidades autónomas. A lingua galega ten un tratamento equiparable ao castelán, e, polo tanto, pues, inda que non este no ámbito das materias troncais, si está nunha materia de libre configuración autonómica, no cual en Galicia ten totalmente plena potestade para desenvolver os contidos, os criterios de avaliación, as competencias que levan a nosa lingua, e temos unha lei de normalización lingüística, un decreto de plurilingüismo que o desenvolve, que se integra plenamente na lei. Entendemos que este problema que plantexan de outra comunidade autónoma non existe en Galicia. Desde un punto de vista máis xeral, concordan ca proposta que ven dende o Ministerio de Educación? A lei entendemos que é unha lei necesaria. En calquera caso, a lei é unha reforma, non é unha derogación da LOE, é unha reforma parcial da LOE. O sistema educativo se fala de que hai 7 reformas. Son 7 reformas, pero en esencia estamos coa lei do ano 90. Estamos coa lei da LOCSE, que foi creada polo Partido Socialista, foi modificada polo Partido Socialista. Cando o Partido Popular intentou facer un cambio, foi derogado con carácter inmediato e sin ningún tipo de tempo de pensamento. E, polo tanto, é unha lei que ven a responder, incluso profundiza nas reformas que fixo da LOE o PSOE no ano 2011. Fálase de itinerarios que ten esta lei, os itinerarios empezaron na reforma da LOE no ano 2011. Por lo tanto, é unha lei que entendemos que ten que dar solución aos problemas que existen actualmente no sistema educativo. Hai un 25% de alumnos que non acadan a titulación,
En España hai prácticamente un 25% tamén de abandono escolar, en Galicia é menos, por razóns de traballo dos equipos da Xunta de Galicia, da poboación galega, temos un menor abandono escolar, pero ainda así temos que seguir traballando nel. E as leis non van a solucionar todo, pero un mellor marco sí que pode facer moito pola mellora do sistema educativo en Galicia. Xosé Ramos, resolve esta lei os problemas que ten plantexado o sistema educativo en España? A ver, tanto na intervención agora do director xeral como no propio preámbulo da lei se fala basicamente de dous problemas fundamentales do sistema, que é o abandono, 26% de abandono, que en Galicia efectivamente é algo menor, e tamén se fala dos resultados dos informes internacionais e máis en concreto dos resultados do informe PISA. Entonces, o que sería interesante era analizar que aporta esta lei para solucionar eses dous problemas. E resulta que para solucionar o abandono, a única solución que dá é marxinar nun itinerario novo, que se crea un itinerario novo, que é a formación profesional básica, que conseguirá segregar o alumnado de un xeito temprano, aquel alumnado que empece a ter malas cualificacións. E despois, con respecto a outro problema que anuncia, que é os malos resultados nas valoracións ou nas avaliacións internacionais, pois pon toda unha serie de probas, o que se chamou por parte da presentación do programa reválidas, e que se evita dentro do texto da LOMCE chamarlles así, lles chama probas de fin de etapa. Bueno, as que son probas de fin de etapa, que son 3, logo hai unha nada menos que os 8 anos, dice entre segundo e terceiro de primaria, que o que van a conseguir é ir poñendo dificultades ao alumnado para a súa progresión dentro do sistema. Estábamos nun sistema, isto o día o propio preámbulo, e, sin embargo, non se valora nin se fai énfase, estamos nun sistema que está entre os mellores en equidade. E, polo tanto, esa equidade seguramente vai a ser atacada, porque cando o alumno ten que elexir prematuramente, é obvio que aqueles que teñen mellores expectativas e traen mellores condicións pola súa procedencia socioeconómica van a ter indudablemente ventaxa. Busco primeiro unha valoración un pouco xeral da lei, así que Elena, como representante dos pais e das nais que teñen a fillos escolarizados neste momento, é a lei que precisa o sistema educativo? Non é a lei que precisa o sistema educativo. En primeiro lugar, quería falar do abandono escolar. Trátase, di a lei, que pretende solucionar o abandono escolar. Nós, desde Confapa Galicia, e o temos ben analizado, entendemos que o que vai haber vai ser un abandono escolar masivo. E digo por qué. Pola propia lógica da LOMCE. A lógica da LOMCE consiste, chamémoslle RH do talento. Tal talento vai ter tal trayectoria, non? Cando todos sabemos que o talento é pura potencialidade para desenvolver, e con eso fai falta moitas veces reforzos, fan falta profesores de apoio, etc. O que non se pode é determinar, según o talento dun rapaz ou rapaza, por que trayectoria ou por que pasarela vai ter que cursar os seus estudios. Por outra banda, os pais estamos preocupados por dúas cousas fundamentais. En canto aos fillos, estas reválidas ou probas de fin de etapa, o que vai acontecer é algo que non se dixo aínda, e é que un rapaz ou rapaza que remata cuarto de ESO ou segundo de bacharelato pode ter aprobado a ESO, o sea, os profesores aproban as asignaturas de cuarto de ESO, non aproba a reválida e queda sin titular. O sea, queda sin titular na ESO ou queda sin titular no bacharelato. Pregunta dos pais, que facemos cos nenos ata que haxa outra proba, outra reválida?
Outro problema que atinxe moitísimas familias é a non participación das familias no control e xestión dos centros educativos, desde o momento en que o Consello Escolar convírtese nun órgano meramente consultivo. E iso sí que podemos tachalo non de anticonstitucional, pero sí roza, digamos, un pouco a ilegalidade, en canto que as familias formamos parte da comunidade educativa e parece que se nos expulsa, en certa maneira. Imos enseguida, que seguro que hai cousas que quero comentar o director xeral, pero por completar a mesa, Lois Trigo, que consecuencias vai ter a aplicación desta lei? As consecuencias, si nos guiamos polo texto que está e o pretexto e o contexto, pois a mellor moitas delas son previsibles, predecibles, sobre todo se ademais temos en conta tamén que parte se basan en experiencias anteriores, xa habidas, incluso comparativamente noutros sitios. A mí, en xeral, na miña opinión personal, a lei considero que efectivamente é necesaria, é imprescindible unha reforma, unha revisión do sistema educativo español e dos sistemas educativos que logo despois desenvolvidos en das comunidades autónomas. É imprescindible, é dicir, hai resultados aí que están dicíndonos que hai algo que cambiar, pero non me parece que esta sexa a forma de, entre outras cosas, porque entendo que a educación dunha vez por todas, e o dato de que haxa 7, chamémoslle reformas, contrarreformas, modificacións, etc., que van moitas veces ao sustancial, nestes tempos, quer decir que isto anda dando os bandazos políticos que non debería, que debía ser, efectivamente, un pacto de Estado, pero un pacto de Estado entendendo que o Estado somos todos, por tanto, non só os partidos políticos, as organizacións empresariais, os sindicatos, os movimentos de formación pedagóxica e a sociedade, fruto dun gran debate, de tal maneira que se chegue a unha estrutura básica común, na que, con adaptacións aos tempos, podamos ter, por unha parte, unha estabilidade que a sociedade necesita, que o alumnado precisa, que os funcionarios e os docentes precisamos, e que, ademais, poña o fincapé en que a educación é un proceso sempre a curto, medio e longo plazo, é a base do desenvolvemento social, e iso non o podemos estar xogando ao albur dunhas eleccións. Eso de entrada. Ese demanda de pacto seguro é un clamor absolutamente generalizado. Enseguida trataremos de analizar por que os diferentes gobernos non foron quen de chegar a ese pacto que en outros países do noso entorno que sí que está acontecendo, pero por entrarse en detalles apareceu, creo que por parte de casi todo o mundo, as famosas reválidas. Director xeral, por que son boas as reválidas? As reválidas son as probas finais, neste caso se establecen no intermedio da etapa, para valorar diagnósticamente como van os alumnos e poder tomar medidas de mellora equiparables para todo un conxunto de alumnos. As etapas finais, tanto da ESO como do bacharelato, ahora mesmo temos a prova de selectividade, non é exactamente unha revalida, pero ven sendo equiparable. Sí, bueno, para que a xente entenda máis ou menos pero ven sendo parecido, son probas finais. O que non existía hasta ahora era no nivel educativo da ESO. No nivel educativo da ESO, que falar de equidade nun sistema cando o 25% dos alumnos saen sin titulación ninguna e non teñen posibilidades prácticamente de progresar na súa vida, un sistema equitativo hacia baixo non é un sistema equitativo. Un sistema equitativo é un sistema que dá oportunidades para todos. Por lo tanto, temos que ir a un sistema que mellore a oferta actual, que mellore a organización curricular, que permita libertad de elección aos alumnos cando eles o necesitan. Non se pode obrigar a todos os alumnos a facer o mesmo hasta os 16 anos. Levamos 23 anos de fracaso con un número moi importante de alumnos. E a etapa final, a prova final, é o alumno que consigue rematar os seus estudios pola vía académica, polo seu progreso curricular e avaliado positivamente, pois moi probablemente obterá un resultado positivo na prova como se obteñen agora tamén na selectividade. Eu creo que é un temor innecesario. Podía non existir a reválida ou a prova final, pois podía non existir, pero entendo que non é algo que haxa que dramatizar, simplemente vai ser unha mellora e un contraste, e tamén vai servir para que os distintos centros poidan saber en que situación están tamén con respecto a outros, e que os propios alumnos coñezan cal é a súa situación con respecto a outros alumnos do resto de España e tamén de Galicia. E por plantexar esa dúbida da que falaba Elena, que vai suceder con alumnos aprobados polos seus profesores e que non son quen de aprobar esa reválida? Bueno, a lei prevé que se poden facer probas con carácter continuado, por lo tanto non é unha proba única que a partir de aí quedou o alumno sin facer nada. O sistema educativo, nin o actual, nin ningún,
pode deixar os seus alumnos Pero no caso da tirados. selectividade, por exemplo, ti se suspendes a selectividade, tes que esperar a agardar a seguinte convocatoria, non? Transcurridos haberá unhas convocatorias a un curso ou uns meses, haberá un tempo prudencial, haberá que ver tamén como se desenvolve a lei, porque a lei ten unha normativa, pero haberá uns decretos de desenvolvemento que terán que ir precisando e perfilando todos estes aspectos. Eu creo que terlle medo non quero, a palabra reválida non existe tal palabra, son probas finais, probas de diagnósticas con valor ou non académico, que eso é o valor que ten. En moitos países da Unión Europea, en prácticamente todos, hai probas finais, nos finais de etapa educativa. É unha medida de contraste, é unha medida de comparación no sentido positivo, no sentido de mellorar, de poder mellorar despois. Creo que non hai que terlle medo a eso, non é tampouco o eixe da lei, para nada. Por que hai medo ás reválidas? A ver, primeiro hai que decir que esto de que as reválidas sirven para testear o sistema, para saber como está o sistema, non nos esquezamos que agora por lei hai dúas probas diagnósticas que son para eso. Que pasa? Que non se utilizan para eso. Por que hai que cargar a proba do que aprenden os alumnos solo no alumno individual? Evidentemente, agora existen as avaliacións diagnósticas e as administracións, ao mellor, non traballan a partir desas avaliacións, non traballan o suficiente para que se mellore o sistema. A mí o que me parece grave, e ademais, é que por primeira vez hai un retroceso dende o ano 70, por primeira vez hai unha lei que supón un retroceso. Costou moito ir incrementando o número de anos que todos os ciudadanos tiñan a mesma formación. Eso é, aínda non podo dicir era, senón é unha conquista social. Primeiro se empezou coa Lei Xeral de Educación ata os 14 anos e logo o salto que supuxo... Pero por que consideras que esta lei vai ser discriminatoria, que é o que estou entendendo? Porque aos 15 anos os rapaces non van a ter, bueno, xa antes, en terceiro xa van ter que elixir dous tipos de matemáticas, agora se elixían en cuarto, pero é que en cuarto van a ter dous itinerarios absolutamente distintos e dificilísimos de recuperar e pasar de un a outro. Cuarto, por lo tanto, un ano antes van a escoller, se van, eu ademais me dedico a orientación dos rapaces, van a escoller se van por formación profesional ou van por bacharelato. Por lo tanto, hai un ano menos de currículum común para todos os ciudadanos. E iso é un retroceso moi importante. E a lei non pode pretender que ese 25% de rapaces que fracasan, que non acaban de rematar, collan ese outro itinerario, ese itinerario paralelo? O 25 xa é anterior. Se crea a formación... Bueno, o 25 xa se verá en que números se queda, pero o que se establece é unha vía anterior, que é a formación profesional básica, para que os rapaces que xa en segundo, pero definitivamente en terceiro, se ve que dificilmente van a rematar, teñan un itinerario absolutamente diferente, absolutamente distinto. E iso se lle dá de alguna forma carta de naturaleza como itinerario dentro do sistema. Ahora existían os PCPIs que veñen a ser sustituídos por esa formación profesional básica, que era unha salida, digamos, moi extraordinaria e moi minoritaria. Ahora a formación profesional básica é a que intentará que ese tanto por cen que pode fracasar, en vez de traballar para que non haxa fracaso. E para traballar para que non haxa fracaso hai que traballar a diversidade. E para iso hai que traballar unha vía máis cara, que é traballar co profesorado, facer mellor formación inicial do profesorado, mellor formación permanente. É evidente que esa é unha vía cara, pero é a vía necesaria, traballar a diversidade. É a vía esa para acabar co fracaso? Levamos 23 anos traballando a diversidade coa norma da LOCSE. Por lo tanto, creo que chega un momento en que hai que adoptar algunha medida. A medida da formación profesional básica, por certo, foi moi aplaudida e moi apoiada e moi valorada positivamente polo Consello de Estado. Por lo tanto, é algo que ven a reforzar
é clarificar e potenciar o papel que facían agora mesmo os programas de cualificación profesional inicial, a diferencia que agora van ter unha estrutura reglada, regulada, que van a estar estructurados dentro do sistema educativo, van a conducir a un título novo, co cual os alumnos van a ter unha titulación profesional básica, que lles vai permitir unha inserción laboral, e tamén lles vai permitir acceso directo á formación de grado medio, cousa que agora non existía, e tamén lle vai permitir, se se presentan a prova final, obter a titulación da ESO. Por lo tanto, é unha etapa que mellora moitísimo a situación actual para estes alumnos que non tiñan moi claro moi ben se continuar estudios ou abandonarlos directamente. Creemos que vai ser un campo importante de recollida de alumnos para mellorar e volver a incorporarse ao sistema educativo, xa non sair do sistema educativo. Non sei, Elena, como ves ti? Bueno, eu quería volver ao tema das reválidas que estábamos falando antes, logo falaremos da FP básica. Ben, o tema das reválidas, bueno, vostede decía, el señor director xeral, que si o aplaude o ditame do Consello de Estado. Debe ser a única cousa que aplaude, porque ten moitísimas cousas en contra. Entre outras, leo que cuestiona que non se aclara quen executarán as reválidas e pide expresamente que o fagan funcionarios públicos. As reválidas van ser externas, absolutamente. Falase, o falaba o señor Bert, de empresas adicadas a facer estas reválidas. Non ten nada que ver o profesorado, estamos, en certa maneira, desprestixiando o profesorado dos nosos fillos, que son os que lles aproban ou lles suspenden as asignaturas. E o problema das reválidas ten outro problema máis, a maiores. Vai establecer un ranking de centros. En que consiste isto? En que haberá centros mellores, digamos, de primeira división e centros de octava regional. Centros nos que aproban sempre os rapaces e centros nos que non aproban. Exactamente, o sea, falando en términos futbolísticos, de primeira división e de quinta regional, por exemplo. E, curiosamente, vanselle dar máis cartos, o sea, vai haber máis investimento en centros de excelencia, chamados así, que nos centros donde, por diversidade de alumnado, por unha serie de circunstancias, non se aproban esas reválidas. Entonces, en que se traduce isto? Menos cartos para onde máis diversidade hai. Cando debería ser ao revés, debería haber cartos para reforzos donde hai esa diversidade. O exemplo que está ponendo Elena é certo, é dicir, hai sitios, sobre todo en grandes capitais, por exemplo, en Madrid, no que efectivamente por la configuración sociolóxica, digamos, do alumnado, pois parece que é máis evidente que van ter peores resultados. De que forma vai condicionar estes rankings ao futuro dos centros? Non sei que rankings vai haber, pero temos un sistema de admisión de alumnado que está estructurado na enseñanza obligatoria, que ten que ver as zonas, que ten que ver que haxa irmáns no centro, proximidade, renda, e, por lo tanto, a admisión de alumnos, por moita demanda que haxa nun centro, a cabida do centro é a que ten. Bueno, pero isto é sobre o papel, pero todos sabemos que hai centros nos que teñen unha problemática de configuración do alumnado maior que outros centros. Isto da liberdade de elección de centros está no papel, pero a práctica eu creo que invita a pensar outras cousas, non? Centros mellores e centros non tan bons ocorreu sempre. Outra cousa é que o sistema o potencia. O sistema non o potencia. O sistema o que vai é a dicirlle aos pais en que situación están os seus fillos. Si queren que melloren os seus fillos, os centros tamén poden traballar máis. É un acicate para os centros para que poidan mellorar. Xa existe agora. Pero vai seguir existindo. Por eso, pero que novedade aporta? A reválidas aporta que se vai informar aos pais de cal é a situación do centro. Eso xa existe. E dos resultados dos seus fillos que saben cal vai ser a súa situación en relación co resto da comunidade autónoma ou do país. O sea que as avaliacións que fai continuamente o profesorado non sirven nin para poñer propostas de recuperación aos alumnos, nin sirven tampouco para saber como están os alumnos. Eu creo que os profesores están avaliando continuamente e non teñen temor a que ninguén os avalíe con unha prova externa. Creo que a avaliación é algo que é natural e é normal no sistema educativo. Por que temos que ter medo que nos avalíen? Quen ten medo que avalíen a quen? Vamos, eu quixera remontarme un pouco, digamos, por riba, non tanto a estes aspectos concretos que está a falar, sino posiblemente do que, polo menos ao meu entender, inspira realmente o espírito e o texto da lei, non? Ao meu modo de ver, é unha lei involucionista, por completo, é unha lei de un currículum segregador, e parte se está ahora aquí comentando, propias reválidas que fan que levas outros itinerarios, etc. E entonces, a partir de aí,
todo obviamente se vai estruturando nese camiño, non? Pois falamos, por exemplo, e ademais con contradicións bastante realmente marcadas. Se fala, por exemplo, da autonomía de centros, autonomía curricular, etc., pero todo este sistema de probas, reválidas, etc., vai en contra deso, porque te obliga a estar condicionando o teu deseño, e xa non digamos no medio dunha etapa, como é no caso do terceiro, que está pasando en gran medida en cuarto tamén, que a avaliación diagnóstica, pero se vai ter outro carácter engadido, está condicionando o teu desenvolvemento dunha etapa, e ao final igual, non? Entón, é dicir, ao meu modo de ver, responde ao final todo, e tamén pois a demonizar o funcionariado, neste caso os docentes, porque resulta que non basta con que os gobernos, como neste caso, por exemplo, que a avaliación diagnóstica se emita unha proba que se fai en todos os centros, sino que ademais ten que ser entes privados, como se fueran absolutamente asépticos, virginales e demais, non? Claro, todos sabemos, e se ademais entendemos, porque así lo entiende tamén la privada concertada, que están en competencia con nós, e donde hai un lucro, xa se entende. Hai máis cousas concretas desta lei. Por exemplo, comentábase esa decisión de que non se poda promocionar pasar de curso con 2 asignaturas suspensas, que no caso das matemáticas e da lingua será cun suspenso nada máis. Defenden esta medida dende a Xunta? Bueno, son con dúas materias, poden ser hasta 3, o sea que cando a situación do alumno así aconsella, o sea que a lei permite dúas e pode permitir hasta 3 de forma excepcional. O que non permite, a nova lei, o que non permite é que sexan simultaneamente matemáticas e lingua española ou lingua galega. En calquera caso está reforzando tamén o papel da lingua galega. Eu creo que a lei aposta por unha formación troncal básica, por reforzo das materias principais, e, bueno, é un criterio que a lei adopta. Entendemos que non ten por dificultar máis, senón que é unha fórmula de que os alumnos se impliquen e melloren a súa capacitación, as súas competencias básicas, sobre todo no ámbito lingüístico e matemático. Instalarase na sociedade a sensación de que con leis precedentes esa decisión de non suspender, o sea, de non repetir curso cando se suspendía, foi definitivamente malo. Non sei que pensades vos desa lei que creo que era do Partido Socialista, que evitaba que os rapaces repetiran. Non é certo, hasta ahora para nestes momentos están repetindo os rapaces. Sí, claro. É que parece que non hai que se pasa de curso sin suspendendo as materias, só se pasa si xa se repetiu. O que non permite a lei actual é repetir 2 veces. Os tripitidores que había na miña época. Efectivamente. Pero sí repetir. E ademais, con 3 materias, aínda que deixa a decisión do centro que diga ao centro se con 3 materias se repite ou non, é prácticamente o 99% con 3 repiten. E isto pasaba, aínda que na LOCSE deixaba libertad aos centros tiñan, e ademais hai traballos estadísticos, eu mesmo traballei nun, e prácticamente era o mismo, con 2 se repetía e con 3 ou máis non se repetía. Entonces, agora, isto non entraña nada máis que unha novedade moi importante, que é facer unha distinción entre as materias. E resulta que non traballa as competencias, como dice o director xeral, traballa algunhas competencias, porque son 8 as competencias básicas que están establecidas na lei, que non se derrogan, son 8 tamén, e prácticamente as mismas, as que se aconsellan en Europa, e non son só a competencia de comunicación e a competencia matemática. Hai outras 6 competencias. Por lo tanto, necesitamos un sistema que potencie todas as competencias, todas as linguaxes, todas as intelixencias, non só a intelixencia para superar unha proba, senón para traballar en común, para ser solidario, para ser capaz de desenvolver e de aplicar os coñecementos que teñen os alumnos que adquiren no sistema na súa vida, e iso vai en contra desta, digamos, distinción de materias. Divide as materias en 3 tipos de materias e, ademais, a hora da promoción fai un distingo entre unhas materias e outras. Casualmente, e isto é contradictorio, casualmente eleva, despois das protestas, eleva
a categoría de asignatura que é contabilizable para as becas e para as medias a religión. E xusto despois das protestas. É bastante increíble, bastante sorprendente que despois de ter unha manifestación casi unánime de toda a comunidade educativa se atrevan a dar un paso máis na dirección contraria. Bueno, a religión, sin dúbida, é un dos grandes asuntos que ten que ver con esta lei. Enseguida falaremos da religión, da desaparición de educación para a cidadanía tamén, da importancia da religión a hora de conseguir becas, como recordabas. Pero antes, imos facer unha pequena conexión con Marina Quevegato, porque nesto da educación sempre adoitamos compararnos cos países do noso entorno. Probablemente a culpa a teña o famoso informe PISA, que sempre nos coloca onde nos coloca, así que pretendemos facer un pequeniño percorrido por como está a educación nos países máis próximos ao noso. Así que, Marina, contanos. Pues, Fernanda, partimos de aquí, de España, 7 reformas educativas en 30 años. Empezamos con esta cifra y vamos a empezar a viajar por los distintos países de Europa para ver cómo fueron allí los cambios legislativos. Aquí al lado, en Portugal, los grandes cambios se introducen con la entrada en la Unión Europea en 1986. Su saldo hasta hoy es de 6 reformas educativas. La última, la del 2009, introduce la educación obligatoria hasta los 18 años. Nos vamos ahora a Francia. En 1983 se descentraliza la educación y a partir de ahí hay 2 cambios legislativos más. El del año 2005 regula la educación a distancia. En la misma línea, en Reino Unido hubo 5 cambios legislativos desde 1996. Pero si nos vamos, por ejemplo, a Bélgica, el sistema es un poco más complejo. La legislación ya fue cambiada 4 veces, aunque la Constitución establece que cada comunidad aprueba sus decretos. Así que la comunidad flamenga se reestructuró 4 veces, en 4 ocasiones, la francesa en 3 y la germana en 5 ocasiones. Un modelo legislativo parecido al de Alemania. La ley básica es del año 1949, establece los principios generales, pero cada Länder tiene autonomía a la hora de legislar su modelo educativo. Apostada también por la unidad está, por ejemplo, Austria. 3 leyes educativas, 1975, 2002 y 2005. Aunque el ejemplo más llamativo es sin duda el de Finlandia. Es considerada y fue considerada durante años consecutivos como el gran ejemplo a seguir en lo que respecta a la educación, y su modelo educativo se aprobó en 1998. Se llevó a cabo después de un exhaustivo debate y de un pacto entre gobierno y oposición que acordaron de que este era el mejor modelo a seguir, y desde entonces, Fernanda, la ley no ha vuelto a cambiar. Finlandia, que siempre aparece como referente de qué hay que hacer en la educación, teniendo en cuenta además que se llegaba a ese pacto educativo después de unos nefastos resultados que llevó a las diferentes fuerzas políticas a sentarse en una mesa y decidir que a partir de ese instante las cosas se iban a cambiar. Y caramba, se han cambiado teniendo en cuenta, si aceptamos como válidas esas evaluaciones que se van haciendo en los diferentes sistemas educativos de la OCDE. Hemos hecho un pequeño vídeo para relatar la lista de siglas con las que convivimos en España en relación con la educación. La percepción que tiene la ciudadanía es que llevamos demasiadas reformas educativas. Democracia entramos con la Ley General de Educación, vigente desde 1970. La UCD aprueba 10 años después la Ley Orgánica del Estatuto de Centros Escolares, la LOECE. Apenas pasan 5 años y el PSOE saca adelante la Ley Orgánica Reguladora del Derecho a la Educación, la LODE. En 1992, de nuevo los socialistas aprueban la Ley Orgánica de Ordenación General del Sistema Educativo, la LOCSE, que retocan 3 años después, con la Ley Orgánica de Participación, Evaluación y Gobierno de los Centros Docentes, la LOPEG. En diciembre del 2002, con el PP en el poder, se aprueba la Ley Orgánica de Calidad de la Educación, la LOCE, interrumpida en 2004, con el regreso del PSOE, que aprueba en mayo del 2006 la Ley Orgánica de Educación, la LOE. Esta ley deroga por completo apartados que estaban vigentes de la LOCSE, la LOPEG y la LOCE, pero convive con la LODE de 1985. El pasado viernes el PP aprobaba la LOMCE, la Ley Orgánica para la Mejora de la Calidad Educativa. LGE, LOECE, LODE, LOCSE, LOPEG, LOCE, LOE y ahora LOMCE. No es un trabalenguas ni una sopa de letras. Son las leyes educativas que ha tenido España desde la transición. Por que non é posible chegar a un pacto educativo que lle dé estabilidade á legislación educativa? Se debera chegar a un pacto educativo.
Ahora pode ser un momento tamén moi oportuno. Claro, pero mesmo decidiran os do PSOE cando estaban gobernando, non? Cando hai un cambio dunha lei é un momento de pactar. Gabilondo creo que intentou chegar a un acordo tamén. Intentou, seguramente non o conseguiu, e non por culpa da mellor dos partidos da oposición. A mellor tiña máis oposición interna que externa, porque o cambio que se fixo no ano 2011 plantexou itinerarios. Os itinerarios que hai agora están plantexados na reforma de Gabilondo. O que pasa que non puido profundizar nunha liña que el vía que había que facer máis opcións para os alumnos. A comprensividade está, eu non sei se é a solución. O que está demostrado é que non foi, hasta ahora. Por lo tanto, a lei actual pode ser un momento de negociación, pode ser un momento oportuno para que se fale de novo do pacto. Hai oportunidade de pacto se se quere pactar. Eu entendo que o goberno pode pactar coas forzas políticas, pode ter apoios sociais. Todos os cambios son momentos idóneos para poderlo facer. Se hasta ahora non foi posible, pois habrá que intentar que se faga. Eu creo que o pacto educativo é algo necesario. Non podemos estar sempre con intentos de cambio. Se fala moito de cambio, volvo a repetir, que estamos coa lei principalmente do ano 90. Pequenos cambios, pero a esencia, a arquitectura do sistema educativo é do ano 90, con matices de cambios, pero non se cambiou esencialmente. E non deu o resultado esperado. Foi unha lei innovadora, foi unha lei no seu momento que apostaba por a igualdad para todos. Para que se nos entenda cando desaparece BUP, digamos, Exactamente. Entonces, que ahora é o momento tamén para facer un pacto, pois adiante con él. Pero ten que ser un pacto, hai que querer pactar. Todos teñen que querer pactar. Claro, efectivamente, hai que querer pactar, Elena. A ver, como representante dos pais, por que está tan ideoloxizado, tan politizado este debate? Pois, a ver, sempre se fala de ideoloxía, sempre se fala de que está politizado. Eu penso que a que é ideolóxica é a propia LOMCE. Vostede fala agora de pacto. Non houbo consenso coa comunidade educativa. Pediuse ese consenso. Nós non queremos un pacto, queremos simplemente consenso. Cos únicos que se reuniu o Partido Popular neste caso, o señor Bert, foi coa Conferencia Episcopal. Foi os únicos que tiveron en conta. Non tiveron en conta nin as familias, nin os profesores, nin o que o resto da comunidade educativa. Si puxeron unha páxina web onde si podían facer ao principio, antes no primeiro borrador, se podían facer suxestións, se podían facer tal, nunca se soubo diso. Nos queremos un consenso, queremos unha lei que chegue ao 2050, non esta lei que nos retrotrae ao 1950, e que incluso, digamos, está acabando co propio ideal ilustrado da educación, de crear cidadáns que tiña que ser universal a educación, eses cidadáns que tiñan que ser críticos para que puidesen votar, para que tiveran conciencia do que era ser cidadán. Aquí, de repente, desaparece a educación para a cidadanía, o propio ditame do Consello de Estado, ao que me sigo remitindo, está en contra de que desapareza a educación para a cidadanía, non comparte a desaparición de estudios éticos e tampouco comparte a desaparición específica de educación para a cidadanía, porque isto foi un acordo que se tomou en Europa de manter a educación para a cidadanía en todos os países da comunidade europea. E, por outra banda, critica o propio dictamen, xa digo, non estou falando de min, estou atendo ao ditame do Consello de Estado, critica que ao introducir a religión e desaparecer, bueno, pois a ética de cuarto, desaparecer por fin, como tanto desexaban, a educación para a cidadanía, haberá alumnos, os que cursen religión católica, por suposto, que pasen todo o seu periplo académico sen ter unha educación en valores. Entonces, que imos conseguir? Imos conseguir uns alumnos que van ser potencial mercantil, que é o que a propia lei é o punto de partida da lei. La educación es el motor que promueve la competitividad de la economía y las cotas de prosperidad de un país. Ese preámbulo que aparece no segundo borrador, pero que logo non desaparece nunca, aparece maquillado, con outros matices e tal, poñéndolle cousas antes e cousas despois, pero o que o párrafo mantense tal cual, non? Entonces, que votamos de menos? Votamos de menos ese consenso. Non queremos pacto, queremos consenso, porque nun pacto sempre hai cousas que nos gustan, cousas que non, e ao final vai caber facer outra lei, outra reforma e tal. Están de acordo na Xunta ca desaparición de educación para a cidadanía? É unha materia que hasta a anterior reforma da LOGSE, cando se reformou a LOE no ano 2006, non existía. Por lo tanto, se o Partido Socialista ata daquela non a considerou necesaria, pois podía seguir sin existir.
O tratamento dunha materia dese tipo pódese facer a través de xeito transversal noutras outras materias. Hai solucións educativas para que os alumnos traballen os valores democráticos, os valores cidadáns, e de feito se estuveron traballando sempre no sistema educativo. Telo nunha materia específica ou telo de outro xeito é unha cuestión casi de estilo e de técnica normativa moitas veces ou de unha política educativa de querer valorar ou querer que apareza explícitamente ese tipo de formación, pero esa formación pode aparecer ao longo do currículo. Hai montón de materias de humanidades no sistema educativo do que se pode traballar os valores democráticos e se traballan todos os días de xeito transversal. Lois? Bueno, eu aí discrepo absolutamente, non? E o triste é que, neste caso, un corpo como é o propio Consello de Estado, non? Teña emitido un informe realmente furibundo co conxunto do proxecto del 11, porque salvo dúas cuestións nas que podemos efectivamente tamén estar de acordo, como é o tema de que hai medidas moi positivas para ao respecto de FP, non? Que van efectivamente na medida de atender ao fracaso, deixando de lado que o fracaso é moito máis que o mero alumnado que se vai, porque é unha análise moito máis profunda. Usualmente o correcto é dicir que incluso cando fracasa un alumnado, non fracasa un alumnado, fracasa o sistema, non? Ben, pero ao fío deso, é dicir, o informe, como digo, do Consello do Estado reflicte claramente o sentir da gran maioría da poboación e é que a educación de cidadanía non solamente é necesaria, é imprescindible, non? E así o aprobou no seu día non a Comunidade Europea, sino moito máis alá, o Consello de Europa, e o ratificou no ano 2010, aprobado tamén por España, con acordos internacionais. Se pode, como decía o director xeral, salpicar o resto das materias? Eso demostrouse que non é suficiente. É útil, é necesario, é positivo, efectivamente, que os eixos transversais, como sempre se chamaron, inspiren todo o conxunto de educación, pero non é suficiente. Tamén se demostrou, porque os resultados estaban aí á vista, non? Había que chegar a moito máis. Ese moito máis é algo absolutamente imprescindible en democracia. E o papel da religión nesta nova lei? E o papel da religión debe ser o que por lei ten, e de acordo coa Constitución Democrática tamén ten. Por unha parte, é un dereito constitucional que as familias teñen de que os seus fillos reciban a educación moral religiosa que estimen oportuno, é un deber do Estado garantir esa formación, e a partir de aí, logo, despois, o tema do concordato fixo que se convertira nunha materia curricular, etc. Ben, respetemos, eu discrepo deso, pero respetemos que efectivamente está aí e, por tanto, xa está. E é unha acción familiar, unha acción individual, pero non é obligatorio, constitucional, tense manifestado nese sentido reiteradamente de forma moi clara, que non pode ser que no seu lugar, para quen non escolla eso, sexa obligatoria unha materia, porque é un castigo así considerado, e como tampouco é facer unha serie de actividades que podan discriminar, e a súa vez eso non invalida que efectivamente hai unha serie de valores sociais, valores éticos, valores democráticos que non necesariamente teñen por aquí na religión. Entonces, se alguén vai neste diseño escoller religión, non vai ver efectivamente en sí mismo que son valores cidadáns, valores éticos como tal conxunto curricular, non? E en segundo lugar está dándose, a meu modo de ver, tamén un paso que é grave, porque estáse dando á religión un valor máis alá do que incluso podría ter como hasta agora da materia, porque afecta non solamente a promoción, o cal xa é bastante grave, sino incluso as becas, de maneira que o propio Estado, que é o que concede a beca, que é a confesional, se convirte en algo que ten que ver cunha vinculación a unha determinada confesión. E máis, para rematar co de religión, hai que ver que, aínda que hai países que incorporan a religión dentro dos estudios, somos o único país, o único, que non controla o Estado ao profesorado, nin controla o currículo, e, sin embargo, paga. É unha situación singular, absolutamente singular. E con respecto ao da controversia, a posibilidade de consensuar, hai que decir que as leyes anteriores foron todas votadas pola inmensa maioría dos partidos, menos polo Partido Popular. E esta é a primeira vez que unha lei ten o apoio únicamente de un partido. Non houbo, ademais, nin libro blanco, non houbo un análise de cal era a situación compartida coa comunidade educativa, non existiu, e non só iso, senón que, ademais, se hurtou o debate. A min gustaríame
e aquí estamos, nesta mesa estamos 3 personas que estamos no Consello Escolar de Galicia, que é o órgano de representación de toda a comunidade educativa a nivel de Galicia. Pedimos que se debatira, que menos que nun órgano que existe para debatir, que se debatira esta lei. E como non era de Galicia, obviamente non é de Galicia, senón que é do Estado, non se debatiu. Non se incorporaron as ideas que podían generarse dentro de un órgano como este ao debate do Estado. Por qué? O Consello Escolar é un órgano que ten competencia na normativa galega, por lo tanto, cada órgano ten que actuar. Estamos falando nunha nova lei de educación e a vontade colectiva e que construíla cas aportacións de todos, parece que probablemente a norma este de acordo co que di, pero a cordura como que invitaría que probablemente sexa un bo órgano para debatir estas cousas. O Consello Escolar de Galicia é un órgano que terá que debatir todos os decretos de desenvolvemento desta lei, como debatiu sempre os decretos de desenvolvemento de todas as leis, decretos galegos. Por tanto, cada órgano ten que ter as súas competencias e exercelas, e, por lo tanto, xa debatirá cando lle corresponda e terá que debatir. Como non vai a debatir? En calquer caso, tamén quixera comentar un tema que saiu antes da repetición. En Galicia, cando foi a LOE, a primeira versión da LOE, os alumnos podían promocionar con 4 materias. Chegaron a poder promocionar con 4 materias. Eso é que deixarlo tamén claro. Eu creo que o tema da religión foi perfectamente tratado por o compañeiro Lois. Pero vostede cree que está especialmente mimada a religión católica? É a solución que adopta o goberno de acordo co concordato, de acordo coa normativa que hai, pois nós non temos máis que decir. Pero están de acordo? É un tratamento que se dá na lei, é un tratamento posible, é un tratamento que non é obrigatorio que a xente colla religión. O xogo que ten de optativas a lei actual, que entre materias troncais específicas de libre configuración autonómica, vai permitir que os alumnos que collen religión tamén collan outra materia, por lo tanto, vai a dar opcións a que todos reciban formación de tipo cívico, ético-cívico. Entendemos que hai que ver tamén os decretos de desenvolvemento, a ver como quedan, para valorar exactamente con máis detalle toda esta cuestión. Elena, como vedes vos os pais? Isto que acaba de dicir vostede, que hai oportunidade de que todos os rapaces e rapazas teñan coñecemento, os valores, de tal. Vamos a ver que pasa coa filosofía, porque a filosofía en segundo de bacharelato, que xa estaba reducida a 3 horas, aparece como optativa. Nada máis importante para formar cidadáns, nada máis importante para crear mentes críticas, para fomentar eses valores democráticos que precisamente a historia do pensamento. Non se pode deixar de lado a historia do pensamento occidental, non se pode deixar de lado, menos de lado, bueno, porque hai, sí, filosofía en primeiro de bacharelato, pero super reducida, e o resto de decir que son valores transversais, que bueno, que sí, que o que dá matemáticas tamén pode impartir valores, non dá. Nos sempre apostamos por unha escola laica, pensamos que a religión debe impartirse nas parroquias. Pero isto tampouco o PSOE fixo, non? O PSOE tamén mantivo esa presenza da religión. É que eu non estou defendendo a ningún partido político, o sea, nos desde a Confapa Galicia é totalmente apartidaria, logo que eu penso a nivel persoal aparte, eu estou aquí como Confapa Galicia. Defendemos un ensino laico, por suposto, a propia Constitución fala dun estado aconfesional, entón, para nós, que a religión, xa non solamente que compute, que incida nas becas, que incida tal, que eso nos parece unha aberración, é que a religión non tiña que estar dentro da escola. O sea, cando menos na escola pública. Non pode estar dentro da escola pública, porque vai contra da propia Constitución. E vai contra dos dereitos dos que estamos na escola pública. Bueno, a situación da religión e a situación da escola en xeral como consecuencia da aplicación desta nova lei, hoxe fixemos unha enquisa, saben, sempre advirto e non quero ser pesada, que non teñen valor demoscópico, porque son enquisas que facemos pola rúa sin máis control que ese, pero bueno, eu penso que sirve para detectar un pouco cal é a sensibilidade que teñen os pais con respecto a esta lei, que, como lles decía, foi aprobada o pasado venres polo Consello de Ministros.
Todavía no se ha aprobado en el Congreso, pero la LOMCE, como así se conoce a la séptima reforma educativa de nuestra democracia, es ya una ley polémica. En realidad, como todas las normas educativas que ha tenido nuestro país, ya que ninguna se aprobó con el apoyo de todos los partidos mayoritarios. Una oportunidad para imponer ideología una vez se llega al poder o un intento por mejorar un sistema que no funciona y que suspenden los rankings internacionales. Esto es lo que se preguntan ahora unos padres a los que esta nueva reforma les llega en plena ola de recortes. Por ideologías que tienden a barrer hacia ellos. Es un desmadre, no sé ni lo que hay ahora mismo. Son politiqueos. Estamos hasta las narices de tanto cambio, tanto cambio, tanto cambio. Una asignatura nueva, otros te la quitan, le ponen a que más le conviene y es así todo el rato. No me gusta que se esté xogando co futuro dos rapaces. Para los niños es una locura y para los padres también. Si tenemos hijos en edad escolar, pues no sabemos muy bien si va a acabar este ciclo, cuándo va a acabar, si repite uno de nuestros hijos, cómo le va a afectar. Libros nuevos, ¿no? También, todo lo que hacen. Tampouco me extraña. Cada vez que entra un goberno novo, cada un pon a súa ideoloxía. Es como una pauta a seguir. Cada gobierno nuevo, una nueva ley de educación. Así nos va, que somos de los más atrasados en Europa. No creo que le sorprenda a nadie. Toda la vida llevamos, incluso con los mismos gobiernos, con el mismo partido en el poder, un ministro nuevo ha sido siempre un plan de educación nuevo. Llega el ministro, tiene que poner su impronta, tiene que poner su sello. El PSOE ya ha dicho de que si ganan dentro de 3 años, que la van a cambiar, pues es otra cosa que... Y eso sí que no tendría que ser así. Lo que es la educación de los niños debería quedar al margen de cualquier tipo de ideología. Posiblemente es lo que nos diferencia a lo mejor de otros países en los que en materia de educación hay un consenso. Cuando llegan a tercero ya tienen que hacer una reválida. Cuando llegan a sexto tienen que hacer otra reválida. Para bachiller otra reválida. Para no sé qué otra reválida. ¿Qué pasa? ¿Que van a desplazar a los niños que sean menos inteligentes por tener algún problema? Y a los más inteligentes o los que se pueden permitir van a ser los bonitos. Volvemos a la época de Franco. Examinando de lo mismo, lo único que vas a conseguir es que se aburra. Aparte que quita profesores y mete más gente nas clases. Eu que vexo que isto vai todo por autonomías, cada autonomía tira para o seu. Ao final todo é económico e non penso que miren nada polo... O contrario, yo creo que están intentando privatizar todo. Esa es otra de las cosas que tampoco me gusta, ¿no? Esta ley. Educación a la ciudadanía creo que también es importante que la tengamos porque, bueno, tiene que haber una educación que no siempre se imparte en casa. Mi hijo no está bautizado y no me gusta que le obliguen a tener una asignatura en la que no creo, que me parecen chorradas. Ademais, hoxe en día, case ideoloxías que hai, cos nenos que hai nos colexios, non? Que non todo o mundo é católico. Hombre, yo sé, yo como fui a un colegio de cura siempre, la religión siempre la tuve, ¿no? Por culpa de la ideología política estamos perdiendo muchos valores. Hoy mis hijos no saben lo que yo sabía. En 7 años de estudio no saben lo que aprendía yo en un solo bachillerato. Pregúntales un afluente por la derecha del Tajo. Dime tú uno. No lo sabe la gente. Tenemos una media de un fracaso escolar de escándalo, que no hay un criterio a seguir para mejorar esto. Las becas, os chavales de pocos recursos non teñen o alcance que, por moito que quieran engañarnos... Que estudie el que tenga dinero e el que non. Pois como siga así, non? Estudiarán como antes, uns poucos e outros non. Bueno, por ser precisos hai que decir que a religión vai ser obrigatoria ou a alternativa a religión, que neste caso vai ser a ética. Por que cree que a xente ten tan mala percepción do que é a educación e se esta lei vai mudar esta percepción? Eu creo que é unha reflexión para que todos traballemos no consenso, que traballemos para a mellora do sistema educativo, tanto desde o punto de vista normativo como da aplicación posterior. E creo que temos que dar resposta ao que piden os cidadáns, que é estabilidade no sistema. Eu creo que calquera momento, volvo a repetir, se este fose un momento idóneo, un momento para poder consensuar, pois habría que intentalo. Por certo, a lei aínda non se aprobou, está en trámite parlamentario, e, por lo tanto, ainda ten que ter un percorrido, eu supoño que de negociación por parte dos parlamentarios. Bien, é unha oportunidade que teñen. Eu creo que temos que dar resposta aos cidadáns e non estar con cambios normativos de xeito continuado. Pero tampouco se poden deixar de facer cando o que había non vale. Eu creo que hai que ser sensatos. Por aquí, como vemos? Sí, Lois. No, vamos a ver, é que eu, se me permite, atopo certa contradición repetida na intervención do director xeral ao longo das distintas palabras que tomou. Porque resulta que por varios momentos dixo, é dicir, as leis apenas tiveron cambios, digamos, nos detalles, no sustancial, mantívose, non? Bueno, tamén o mantivo o Partido Popular en 8 anos de goberno, porque entonces a LOCE que aprobou, pues seguramente foron solamente cambios de matices. Se o sistema non funcionou, tampouco funcionou neses 8 anos. E entón, por que naquele momento non se fixeron cambios sustanciais? Entón, unha de dúas, ou precisamos cambios sustanciais
e haberá que ir a unha cosa de calado, non puntual, etc., ou se realmente os cambios son menores e, básicamente, de acordo co que dicen os textos ideolóxicos, é dicir, o prólogo da lei, trátase fundamentalmente da cuestión do fracaso escolar, ciñámonos a eso, estudiamos eso, e non aproveitar o rebufo para modificar unha serie de cosas que, ademais, socialmente, hai que dicirlo, porque así non son conflictivas, están asentadas, e posiblemente neste momento se está reabrindo unha serie de frentes que, ao meu modo de ver, son, pues, bueno, de un carácter bastante radical e extremista e que van a crear conflito. Espera un conflicto na tramitación de toda esta lei? Desde logo, seguro que vai haber protestas, é evidente que hai un descontento importante de moitos colectivos, e que o dramático desta lei é que quere conseguir dúas cousas según eles. Unha, o menor que disminuye o fracaso, co cal non vai a conseguir, nada máis que o que vai a conseguir é segregar o alumnado por unha vía que é unha vía digamos, de menos calidade, evidentemente, e dúas, mellorar os resultados en PISA. Tampouco vai a conseguir, o único que pretenden é facer máis exámenes, facer exámenes continuamente. Sin embargo, si meten outras cuestións que non teñen que ver con eses dous grandes obxectivos e que teñen unha intención totalmente distinta. Por exemplo, subvencionar os centros que discriminan o alumnado según o xénero. Pese ao Tribunal Supremo. Pese á sentencia do Tribunal Supremo, efectivamente. Ou potenciar o ensino público, perdón, o ensino privado, ou facer unha intervención un pouco caprichosa na política lingüística para evitar unha solución que é unha solución de normalización. Parece que hai unha intención de incluso atentar contra a autonomía dos centros. Os centros, se non son capaces de ter un órgano, non van a ter un órgano que poda decidir o importante, a admisión do alumnado, o proxecto educativo, etc. Non vai a decidir, o vai a decidir a dirección do centro, e a dirección do centro se reserva a administración a maioría para elegir. Bueno, moitísimos detalles que estaríamos falando horas de todos eles, porque, como decía ao principio de todo, estamos falando de algo absolutamente esencial, como a educación dos nosos fillos, pero sí quería rematar con dúas cousas que apunta Xosé, que o afán, digamos, de beneficiar o ensino privado, algo que tamén reflexaban algúns dos pais que aparecían nesa enquisa, e esta outra cuestión que tamén saiu no transcurso do debate, que é a desaparición, o vaciamento de poderes do Consello Escolar. Non sei se comparten tamén esa decisión. O vaciamento de poderes do Consello Escolar simplemente ten unha competencia ahora mismo de aprobación do plan anual, decidir sobre a admisión de alumnos sobre un proceso prácticamente regulado. A lei o transfire ao director, lle dá máis competencias ao director, se profesionaliza un pouco máis a función do director. Os propios directores dos centros o viñan pedindo, ainda que non o digan a mellor moi alto en público, pero a dirección dun centro ten que ter un líder pedagóxico. Claro, pero os pais desaparecen un pouco do concerto do centro. Os pais siguen estando. A título consultivo, supoño, nada máis. Participativo. Un líder nomeado. Participan, os pais participan como ten que ser, a súa participación está asegurada. Pero, quen vai elexir o director? O director, tal como ven a lei, é unha comisión que establece un porcentaxe entre a administración e unha parte do claustro e unha parte do Consello Escolar. Creo que reserva a maioría, como mínimo 51% que ven ser para a administración. O sea, que a administración finalmente decide quen son os directores dos centros. Sí. Decidirá quen son os directores dos centros. Tamén son parte da administración os centros. Están prestando un servicio educativo ao cidadán. Por lo tanto, a administración algo terá que decir en quen está gobernando os centros. Pero non todo. Os pais participan. Ahora mismo non decía nada. Prácticamente non decía nada, moi pouco. Non tiña presencia na comisión. Presencia, un de 14, prácticamente nada. Non, de 14 non, de 7. Entre 3 de un lado e 3 de outro, era unha presencia testimonial. Pasamos, eu creo que dun lado asambleario a unha posición de profesionalización forte. Non, tiña representación aos pais. Por lo tanto, eu creo que se vai ver reforzada a autonomía dos centros, os directores serán líderes pedagóxicos. A autonomía, pero ca dirección condicionada por a administración. Moita autonomía parece que non sona, non? Normalmente a administración non se mete cando un centro ten un profesor líder, un director líder, e respeta o que opinan os claustros, e respeta o que opinan os consellos escolares. Sempre foi así.
por tanto non vai a deixar de ocurrir. Bueno, en fin, queda evidente que hai moitas cousas das que falar, non sei se querías apuntar algo para rematar, eu quería apuntar unha cousa, quería decir que a LONCE o que ven facer é a legitimar ad eternum, digamos, estes recortes que estamos sufrindo, pero sobre todo na escola rural. Quero facer fincapé nesto. Que vai pasar co rural? O rural estáse desmantelando, porque esta opción que tanto se fala, sobre todo desde a escola concertada, de que hai liberdade de elección de centros para os pais, etc., etc., no rural non hai colexios concertados porque non hai negocio. Eso temos que telo moi clariño. Non hai. Entonces, este desmantelamento da escola pública o que está facendo é que haxa un despoboamento de certas zonas do rural e que os pais estean pensando se teñen que mandar o neno a 20 kilómetros de distancia en trasladarse. O sea, estamos desfacendo todo, por chamarlo de alguna maneira, un ecosistema, digamos, non? E isto afecta á sociedade e á economía. Como ve o director xeral? Porque nestes momentos sí que está sucedendo xa algo, nestes momentos, antes da entrada en vigor da lei, que polo menos chámanos a atención, que é a convivencia nunha mesma aula de rapaces que están en cursos distintos como consecuencia da reorganización das escolas do rural. Evidentemente, o que a escola rural ten un custe moi amplio. O que non se pode é atender a todo o mundo en todos os sitios. As medidas que están tomando son medidas de racionalización, de xeito que se poida manter a oferta no rural. Síguese mantendo a oferta no rural, e é unha aposta da Xunta e da Consellería de Educación manter a oferta no rural. O que pasa é que ten que ser en condicións. Pero que estamos falando de coste económico, supoño, nada máis. De coste de todo tipo, económico, de transportes, hai centros que teñen 2 ou 3 alumnos. Non se pode dar unha formación de calidad con 2 ou 3 alumnos. Hai que leválos a donde hai máis alumnos. Pois se establece un mínimo para agrupamentos, e se estableceu unha organización para poder atender precisamente nas mellores condicións posibles os alumnos do rural. Galicia ten, en España hai 60 e pico mil entidades de poboación diferenciadas. Galicia ten máis de 30.000, ten a metade das entidades. É unha educación moi custosa, por tanto, hai que tratar de optimizala para poderla manter. Bueno, sin duda teremos ocasión de seguir falando desto porque é inminente a aprobación definitiva, pero ainda ten que pasar por todo o trámite parlamentario, agardando, como decía o director xeral, que incorpore aportacións dos grupos da oposición. É certo que outras leis de importancia non incorporaron moitas aportacións da oposición, pode que desta, no caso da LOMCE, si, escoite cousas que teñen que aportar, como decíamos, os grupos que tamén forman parte da Cámara Legislativa. Moitísimas grazas aos 4 por participar no debate desta noite. Insisto, un debate importantísimo que ten que ver co que queremos ser no futuro. Graciñas, insisto. Imos facer unha pequena pausa publicitaria. A volta imos falar de cousas que sucederon hoxe, incluído ese recoñecemento por parte dun diputado do Partido Popular e do presidente do Senado de que efectivamente cobraban sobresoldos do Partido Popular. A volta de publicidade.